Bueno, bos días a todos e, bueno, pois o fundamental é decirvos noraboa a todos os que nos acompañades hoy, os que pudeches estar, e polo tanto moi agradecidos de que hoxe, pois bueno, este acto pequeno, pero bueno, importante, trascendente para nós, é o acto máis importante que temos dentro da área sanitaria. O conselleiro tamén así nos acompaña hoxe e así o considera. E nos acompaña o representante dos xubilados, pois unha matrona, verdad, María Luisa, e darle las gracias a nuestro invitado, como bien sabéis este año, pues aquí Manuel Manquiña ha aceptado, con lo cual yo le agradezco que nos acompañe hoy para, bueno, pues para... es un usuario precisamente del sistema público y de este hospital familiares esta temporada y por lo tanto, pues bueno, en cuanto le dije de que nos acompañara hoy en este acto simbólico y bueno, de reconocimiento a todos vosotros, pues no lo dudó en ningún momento. Por lo tanto, pues muchas gracias por tu presencia, por estar aquí. Yo, vamos, creo que eres de las personas más conocidas Despois do conselleiro. Pero bueno, yo creo que él es de las personas que ya traspasa fronteras, no solo en Galicia, sino por su, vamos, es un hombre muy polifacético que realmente pues está en la vida diaria de todos nosotros, que evidentemente agenda complicada la tienen los dos, pero bueno, Manuel enseguida... Eu xa non, que xa son jubilado Xa tamén. estás tamén jubilado, bueno, pero seguro que ten moitas cousas en todos os días e, polo tanto, para nós como bueno, persoa representante da nosa comunidade autónoma, pois moitas gracias. E xa para empezar o acto, deixámoche a ti que... Vale, pois nada, bons días a todos, ou boa tarde xa. A verdade é que estou aquí un pouco, síntome un pouco como un intruso nunha festa privada particular, non? Coleime na vosa festa, pero bueno, foi por invitación de Eloína e efectivamente, como di ela, pois aceptei de inmediato, pero non tiña moi claro exactamente que é o que tiña que facer. Así que, como me sinto un pouco intruso e estou impresionado por estar rodeado de tantos profesionais, pois polo menos prometo ser breve, que neste tipo de actos a brevedade sempre se agradece. Pero si quixera dicirvos un par de cousas. Primeira é, noraboa e benvidos. Benvidos ao fabuloso mundo de que podo facer mañán. Porque a partir de agora, como xa experimentades algúns que vos xubilastedes en xaneiro do ano pasado, hai moito tempo libre que ocupar. Bueno, menos os que son avós, que eses xa lles programan o tempo. Pero sí que efectivamente hai un tempo que hai que saber xestionar, como moitos xa terades experimentado. E a segundo é que, segundo o meu punto de vista, a xubilación é un estado placentero, de relax, de maravilla. No voso caso, seguramente moitos de vos, polas circunstancias do voso traballo e polo réximen da Seguridade Social ao que estaríades sometidos, xa coñecíades estas datas, xa sabíades cando vos xubilabades, cantos cartos ibades cobrar, canto vos correspondía, sabíades todas esas cousas. Pero que eu perteñezo ao réxime de artistas, e iso é un caos. Nin sabía eu cando me ia xubilar, nin seguramente os propios funcionarios. De feito, a miña xubilación foi un pouco por sorpresa. Eu tiña unha etapa, un tempo valeiro entre dúas películas, tiña 4 ou 5 meses por diante entre a rematada e a seguinte, e dixen, por que vou estar gastando cartos? Levo unha vida laboral de 40 anos, cobrei nada máis unha vez o paro, vou pedir o paro. E ali que me fun a pedir o paro, cando ensino o carné de identidade para identificarme, me din, pero vostede non teria que estar xubilado? E dixen, pois nin idea, dígame vostede que é funcionario. Dice, non, pero eso non é de aquí, eso é na Seguridade Social. Eu non sabía ni onde estaba o edificio. Dice, en Galeras. Total, que vou a Galeras e mire, eu tiña, daquela non había que pedir cita previa, era maravilloso. Chegabas ali
E dime, eu teño que estar xubilado. E dice, pois nin idea. Se non o sabe vostede, dice, non, eu non, é que me pasou isto, tal. Dice, pois vamos preguntar, e preguntou un colega, mira, este señor ten que estar xubilado. Dice, nin idea, ninguén sabía, nadie sabía. Dice, pois hai que pedir un informe a Coruña. Coruña pediu un informe, seguramente a Madrid, e os 15 días me citan e me dice, vostede xa está xubilado, correspóndelle tanto. E algo debeu pasar no meu corpo, algo debeu suceder no meu interior, porque cando cheguei a casa, a miña muller miroume e dixo, Manqui, que che pasa? E dixe, por qué? Dice, porque ves como se viñeras dunha clase, dunha sesión de yoga. Vésete relaxado, tranquilo, e en ti é rarísimo, tal. E lle digo, é que me acaban de xubilar. E me di ela, sí? Como te lo estás tomando? Que sintes? Dixe, pois tranquilidade, calma. E efectivamente, no meu caso, saber que xa non que vas a ingresar uns cartos, aínda que non sexan a veces os que quixeras, pero bueno, ter un ingreso seguro, sen depender das chamadas de teléfono, supón efectivamente unha calma, unha serenidade, non unha tranquilidade. Pero no voso caso, eu pensaba, claro, é que eles poden engadir a esa tranquilidade unha satisfacción persoal, e é a satisfacción da que podedes estar todos convencidos de que o voso traballo, como sabedes xa, é socialmente moi recoñecido. Nos facemos películas, facemos ocio, ás veces facemos trapalladas, pero que vos sempre pensei facedes cosas moi útiles, todos. Mirade, eu son un usuario, casi un adicto ao hospital. Aquí fun tratado de diversas doenzas. Fun operado de cúbito, de radio, de coles, fun operado dunha hernia, fun tratado dunha hepatitis C, vin aquí acompañando os meus fillos en diferentes circunstancias, a miña muller agora por circunstancias tamén delicadas, coñezo a área de urxencias, hematoloxía, oncoloxía, ata esas cabinas onde lles quitan os nosos fillos os excesos do fin de semana, en fin, coñezo todo. E somente podo dicir que recibín por parte de todo o persoal, e non me refiro só a sanitarios, médicos, enfermeros, persoal de administración, calquera, limpiadores, limpiadoras, todo, sempre un trato de mimo, de cariño. O hospital é un lugar onde en principio ninguén quere vir, pero unha vez que tes que vir por circunstancias, e é extraño que ao longo dunha vida non haxa que estar nun hospital, daste conta de que, home, non vou dicir que é a túa casa, estás dando volver para a túa casa, pero sí que é un lugar en o que terminas por coller un afecto especial, porque primeiro case sempre saes curado. Non sei, a vida exixe que un momento dado remate, claro, e moitas veces podes morrer na túa casa ou morres aquí, pero este é un lugar do que eu salín moi curado, e o que está claro é que daste conta nun momento da túa vida de que o centro social máis importante da cidade, o que máis sentido ten, porque é onde nos curamos, e é o máis importante da cidade e da comarca, evidentemente. Así que eu creo que vos podedes, e todo isto, quero dicir, se debe, sen dúbida ninguna, a vos, aos que vos precederon, e aos que virán, esperemos, con formación suficiente, os que virán despois. Así que eu creo que por todo isto, por todas estas cousas que son moi importantes, pois moitísimas grazas e noraboa. Moitas gracias. Creo que as túas palabras pois realmente sirven de recoñecemento que hoxe, pois en este acto pretendemos pois facelo despois de tantos anos de traballo, pero que a nosa profesión realmente, pois tal como o expresa Manuel, pois é ese gran recoñecemento que ao mellor no día a día non lle damos tanta importancia, pero que os que nos visitan, pois sí que lle dan. Ahora vamos a pasar, pois como todos os años, pois queremos daros un pequeño recuerdo que, lo tenemos en estas cajas, que parece
Pero bueno, ese reconocimiento que nos hizo, pues en este caso, este escultor Buciños, que nos hace pues todos los años a cada uno de vosotros, para que llevéis, bueno, pues una estatua de reconocimiento de, bueno, de lo que significa el área sanitaria y de lo que es ese, bueno, pues ese corazón de Santiago de Compostela, que evidentemente tenemos este gran hospital en el que estamos, pero también tenemos Concho, tenemos Barbanza, tenemos el Gil, tenemos el psiquiátrico y todos esos centros de salud que tenemos no solo de la provincia de Coruña, sino también de la provincia de Pontevedra. Por lo tanto, pues bueno, aquí nuestra directora de Recursos Humanos, Celia, va a iros nombrando, nosotros nos ponemos ahí delante y bueno, la idea es daros este recuerdo y también, bueno, pues haceros una foto con cada uno que os lo demos para que luego os lo enviemos a casa y os acordéis de este pequeño momento. Venga. Bueno, buenos días, bienvenidos y enhorabuena a todos. Empezamos a llamar, ¿vale? Agra Fernández, Amelia. Agra Lema, José. Alonso Usero, Manuel. Amarello, Rey, Dolores. Balboa, Mella, Encarnación. Valoira Nogueira, María Carmen. Vargo Iglesias, Carmen. Barreal Rodríguez, Sara. Cabana, Insua, María Teresa. Caínzo Fernández, Miguel Ángel. Caínzos. Cajade, Raíndo, Dolores. Calmo, Gulias, Minia. Carpintero, Rama, María del Carmen.
Castroviejo, Bolívar, María Asunción. Díez, Pose, María Inmaculada. Domínguez Traba, José Antonio. Enjo, María. Fernández Albite, Dolores. Fernández Pérez, Miguel Ángel. Fernández Vázquez, María Luisa. Galego Silva, Manuel. García Placín, Ana Rosa. García Rendo, María Mercedes. Gómez Vidal, Antonia Dolores. González López, Justa. González Vázquez, Ángel Santiago. Hernández Vallejo, María del Carmen. Iglesias Losada, Ricardo. Iglesias Varela, María Nieves. Janeiro Caramés, José Ramón. Liñares Mayón, Rosa María.
Loira Rúa Manuel Javier. Matos Iglesias Digna Dolores. Mosquera Bonome María Teresa. Mosquera González María Teresa. Mosquera Rodríguez María José. Moure Buján José Ramón. Munín Estevez Irene. Noya Morlán Manuel. Onega Carrera María Luisa. Oreiro Bermúdez Blanca. Otero Cepeda María del Pilar. Otero Couselo María de los Ángeles. Ya está. Patiño González María Teresa Reyes. Patiño González. ¿Ah? Es que no la veía. Pazos Patiño Soledad. Peña Coca María del Carmen. Puertollano Belinchón María del Carmen. Pumar Cebreiro José Manuel. Quintas Ares Manuel Fernando.
Rabanal Iglesias Susana Rosalía. Rey Conde Carmen. Rivas Lombardero María Enriqueta. Roca Vázquez Josefa. Rodríguez Dono María Eugenia. Rojo Grandío María Yolanda. San José Capilla María Esther. Sánchez Calviño María Esther. Sánchez Enjamio María Cielo. Sánchez Munil María Isabel. Seoane Marcos José Antonio. Trenco Beiroa María Lourdes. Varela Durán Juan. Varela Fernández Marta María. Martorell Calda María Luisa. Bueno, muchas gracias a todos. Bueno, pues muchas gracias. Estamos todos, sobre todo estáis en buena forma porque el sitio para bajar, para movernos, con lo cual es signo de vitalidad. Bueno, pues ahora en representación de todos vosotros, pues... Me permitides, quería facer tamén un pequeno aplauso, un pequeno homenaxe para todos os que non puderon chegar hasta aquí.
Dito isto, direi vos que cando me chamaron para representar, eu dixen sí, pero estuve toda a semana dándolle voltas, e pensando no sentir de todos, non? De que, como podía eu manifestar. E penso, e se me equivoco, pois mo facedes saber, e o que queira vir e decir algunha cousa máis, ampliar o que do que vou a falar agora, pois está na súa man levantarse e decilo, non? Felicitarvos a todos e felicitarme por chegar hasta aquí. Non o pensaba. Cando empecé a traballar, non sei vos, pero cando me decían que había que ter 40 anos traballados, a min parecíame unha eternidade. Nunca pensei, e mira ti, é un soplo a vida, un sopliño, estamos aquí, non? Rematamos o traballo. Felicitaros por rematar o traballo, estar ben, ter saúde, para poder disfrutar, aunque sean uns pouquiños anos, non? De descanso. Tamén dime de conta de que somos a xeneración que botamos a andar na aventura profesional co marco do Estatuto de Autonomía. Pasamos dunha ditadura a unha democracia e a un Estatuto de Autonomía que marcou e que foi marcando unha diferencia enorme, non? Do que se facía, sobre todo no ámbito, estou a falar do ámbito sanitario, e despois cas transferencias e con todo o que se foi perfilando para nós, para Galicia. E tamén vivimos unha época de moitísimos avances e moitísimos innovacións en todas as áreas, na área informática, na área da física, das ecografías, na área da cirurxía laparoscópica, de moitísimas e moitísimas áreas. Quero decirvos tamén, que non sei se sentiredes como vos, que nunca terminamos de aprender. Eu, cando me chamaron outro día, dixen, quedoume un cursiño por facer. E por eso me chaman, porque cada pouco estábamos actualizándonos, aprendendo, facendo os cursiños de galego, despois os cursiños de actualización cada ano, de informática, bueno, pois fomos cambiando dentro da propia población galega e na área que a min que nos incumbe a todos, porque a área da familia nos incumbe a todos, hubo unha muda dous a volta. O patrón de reproductivo, o patrón familiar, dou a volta completamente. O ano en que empecé eu, no 1982, que a xente tiña como o medo a que, como co corte da digestión, que se lavaba ca regla se lle cortaba, que se bañaba no embarazo, pois daballe unha friaxe e morría o neno. Entón, empezamos en unhas condicións, non? En donde, bueno, había moito que facer. Eu recordo as primeiras eleccións xerais, a xente votaba e ibas a cobrar o salario, a caixa, e moita xente firmaba co dedo. Todo isto a min levoume a pensar que estaredes comigo en que a evolución ha sido inmensa e que temos que estar orgullosos tanto de todos os compañeros, pero tamén de todo o pobo galego, da increíble cotas ás que chegamos, non? De preparación dos xóvenes, de titulados, de xente increíble que fixo en pouquiño tempo, porque 40 anos tampouco é tanto, non? De mudar a ser un país desarrollado e casi punteiro en moitas cousas. Temos no que se respecta aos sanitarios, somos a envidia de Europa e atrevo-me a decir que do mundo. Non temos, desarrollamos e traballamos dentro dun sistema sanitario que é a envidia de moitos, incluso en países desarrollados como os Estados Unidos, como moitos países de Europa, non? Hai moita xente que eu coñezo que vive en Estados Unidos e ven a Galicia para tratarse, para facerse as cousas, porque aparte de que se sinten na casa, non atopan unha sanidade mellor fora. Isto me llena de orgullo, e me llena de orgullo. Eu non son unha ninguén, non son nadie, son un peón na sanidade, pero éncheme de orgullo pertenecer a esta comunidade extensa de traballadores e de mulleres e de homes que traballan
arreo todos os días por investigar e por levar adelante as melloras na saúde necesarias para que tengamos este sistema e para que manteñamos este sistema. Por tanto, penso que tamén na mente de todos nós está estar agradecidos aos que nos enseñaron, aos que nos continuaron enseñando en cada cursiño, cada día, a todos aqueles que traballan arreo para formar, para seguirse formando e para mellorar. Non teño máis que añadir, se alguén quere levantarse e decir algunha palabra máis, aquí tengo o micro. Acabo de ser abuela, o sea, ás 7 da mañá, non peguei ollo. Gracias, moitas grazas. Estou un pouco así daquela maneira. E nada máis, estou moi orgullosa de pertenecer a este colectivo. Moitas gracias a todos. Gracias. Moitas gracias e esa enhoraboa por estar aquí e xa lle preguntamos se había exercido de aboa e de matrona, pero xa dixo que solo de aboa. Bueno, eu antes de darlle a palabra ao señor conselleiro para pechar o acto e, bueno, para pasar a por fin, este ano podemos facer un pincho e podemos, bueno, pois falar entre todos nosotros, pois simplemente unhas palabras para recoñecer todo o voso traballo e a vosa dedicación todo este tempo, os 40 anos que dice María Luisa que non son tantos, pero sin dúbida vos sabedes ben toda a vosa trayectoria profesional e como ben decía ela, remitía esas cousas todos habedes conocido pois a sanidade pública compostelá en moi diversas circunstancias. Desde os tempos en que, como ben decía ela, había creencias, había menos materiais, menos recursos humanos, hasta hoxe, non? Hoxe onde, evidentemente, contamos con moita tecnoloxía, pero non só tecnoloxía sanitaria, sino tamén toda a tecnoloxía da información, onde intentamos levar a maior parte da actividade incluso a casa dos nosos pacientes. Pero seguro que todos eses anos que habéis vivido os habéis desenrolado con unha trayectoria diferente en distintos momentos, como nos relataba esa, pero en toda a nuestra profesión, e como decía, eu tamén sinto-me orgullosa de pertenecer a esta profesión, ese deseo, non? Ese deseo que temos de cuidar e de curar, sin duda, dese perfeccionamento profesional continuo que temos. E, polo tanto, como penso que ao principio, sempre cando un empeza a traballar ten esa ilusión e que co tempo e cos anos sempre sufrimos, non? Un proceso a mellor de desgaste, de erosión, non? Que realmente vamos limando pouco a pouco, pero que realmente nos dá en el día a día ese entusiasmo para seguir con esta profesión nos en sanidade. Para nós, realmente, como refería Manolo Manquiña, esas palabras que el decía de recoñecemento, non só del cando se acude aos nosos centros sanitarios, sino tamén de todo o resto, de todas as persoas que pasan a diario por os nosos hospitales, por os nosos centros de saúde, e que gracias a voso traballo, a vosa empatía, reciben esa señal de agradecemento. Para min, tedes todo ese respeto, toda esa admiración continua que realmente me representa estar ante todos vos aquí como profesionais da sanidade e que en este momento represento eu aquí como xerente desta área sanitaria, pero tamén como profesional e como persoa que somos todos. Seguro que todos en esos espacios vemos que estamos en este proceso de seguir crecendo en donde os hospitais e os centros de saúde non son só edificios, sino que sodes todos vos os que traballades aí, pero que evidentemente conleva, sin dúbida, seguir crecendo. Facíamos e vamos facer en breve 25 anos
deste hospital clínico e xa estamos neste próximo mes xa ampliando e remodelando, porque a medicina é imparable, o coñecemento que tedes vosotros todos é imparable e iso nos exixe, pois, sin duda, adaptarnos ás circunstancias, adaptarnos a toda a tecnoloxía que ven e, polo tanto, pois, estar en eso, como decía nuestra compañera, en esa profesión en la cual no solo es el conocimiento que tenemos, sino la adaptación y el saber todas las tecnologías, ordenadores, etcétera, etcétera, en el día a día, que realmente vamos implantando y que eso es lo que nos hace ser muy importantes. Daros la enhorabuena, mi mayor reconocimiento para todos vosotros y luego, pues bueno, el que esta es vuestra casa, que aquí estamos a vuestra disposición, que podéis estar y venir cuando queráis de visita y que para nosotros es un orgullo pues teneros hoy aquí, compartir con vosotros este pequeño acto, pero realmente compartir con vosotros y daros las gracias por esa labor que habéis desarrollado durante mucho tiempo y que para nosotros es digno de admiración. Ahora, muchas gracias y va a cerrar el consejero de Sanidad este acto. Gracias. Dona Eloína Núñez Masíd, Xerente da Área Sanitaria de Santiago de Barbanza, María Luisa Martorell, Manuel Manquiña, membros do equipo directivo da Área Sanitaria, xefes de servicio que os nos acompañan tamén, e, sobre todo, estimados profesionais, familiares e amigos. Bueno, moi bons días a todos. Eu quixera, en primeiro lugar, pois destacar estas dúas magníficas contribucións como foron o discurso de Manuel, esa visión dun usuario, fin ao cabo, non? E tamén da sociedade, que, bueno, creo que reflectiu, pois, creo que moita sinceridade o que el pensa sobre o uso do sistema sanitario e, sobre todo, como ve aos profesionais. Non? Agradezco moito esas palabras, Manuel, e creo que non me todo o mundo gracias por decilas tan sentidamente. E que decir de María Luisa, que tamén fixo un discurso pois moi sentido, con esa visión, ademais, moi interesante da transformación que vimos nestes anos. Non? A veces pensamos máis nos edificios, nas estructuras, pero al falo dunha cousa moi importante que, pois eso, as transferencias, ou cando eu sempre digo cando había que ir a operarse a Marqués de Valdecilla de cirurxía cardíaca porque en Galicia non podíamos operarnos, había que irse ali, non? Que cambio tan grande, e que cambio máis no que ti decías, non? No que veías nas persoas, esa huella digital para afirmar cantas cousas, bueno, pues foron mudando e que ven o expresache. Noraboa doblemente, María Luisa. Bueno, eu primeiro decirvos que estou pues, encantado de poder estar aquí hoxe con vos. Despois, bueno, do que tuvemos que pasar estes últimos anos que nos impedía facer este tipo de actos, bueno, e retomalos, para min, como decía Luina, son moi importantes e gustaríame estar en todos eles. De feito, esta semana coincidiu pois o mesmo acto en Ourense e na Coruña, e a verdade que un gusto poder bueno, aportar fundamentalmente o recoñecemento que vos quero trasladar hoxe dende aquí, non? Pero, efectivamente, gracias a que vamos salindo destes anos malos, pois o podemos facer en presencia e incluso logo vamos a poder ter pinchos, que é unha cousa bastante pouco visto últimamente, non? Bueno, fundamentalmente, darvos as gracias pois a esas 162 persoas que vos dedicastes ao Servicio Galego de Saúde e que, bueno, vos esforzastes, os sacrificastes, vos formastes, vos seguistes actualizando, como ben decía María Luisa, ata o último día. É curioso que pensara que a chamaban para un curso en vez de para o acto, non? Eso demostra ese espírito continuo de formación que tedes todos, que por outra banda non podemos deixar de ter nunca na sanidade, pero que a veces non se valora suficientemente, non? E que, bueno, pois traballastes por cuidar a saúde dos demais, traballastes codo con codo uns cos outros, moitos dos que estades aquí, vexo que cando saludabades, pois fostes compañeiros e a mellor había algún tempo que nos veíades e volvedes a veros hoxe aquí, non? Bueno, e sobre todo, destes a esta área sanitaria, probablemente o mellor da vosa vida profesional, sin ninguna dúbida, non? Ademais, como tamén tan sentidamente decía María Luisa, facer ese recoñecemento aos que hoxe non poden estar aquí con nós, e, por suposto, que teñen todo ese merecemento tamén a ese recoñecemento. A todos os que están e os que non están, en nome da Xunta de Galicia e da Consellería de Sanidade que teño a honra de presidir, decirvos que os estamos eternamente agradecidos. Non só configurastes un perfecto exemplo do que é a gran familia da área sanitaria de Santiago de Compostela e Barbanza, senón que tamén fostes un exemplo de sanidade pública galega
que ten no seu persoal, nos seus profesionales, sin dúbida, o seu capital humano máis importante. Non? Falábamos aquí hoxe dos edificios, da tecnoloxía, dos equipamentos, pero eu digo a veces a tecnoloxía humana, non? Que isto é o que estamos a falar hoxe aquí dela, da enorme calidade que como persoas tuvestes, por suposto, engadida a esa calidade profesional. Non? Sodes máis que un excelente equipo de profesionales, sodes, creo que unha familia, unha gran familia, chea de personas de unha enorme talla humana. Fostes clave na mellora do noso sistema. Esa trayectoria que decía María Luisa foi, sin dúbida, gracias a persoas como a vos, como os que estades aquí hoxe, os que se marcharon hai uns anos e os que se marcharán nos anos próximos. Non? E, sobre todo, que deixades detrás de vos un legado imperecedoiro. Polo nivel de calidade que lle destes a sanidade pública durante todos estes anos, facendo que sexa unha referencia nacional e internacional. Sin dúbida, con aspectos que mellorar. É imposible ser perfecto e menos nunha materia donde a demanda é infinita, non? Pero creo que, como ben decía María Luisa, e non estaba en absoluto preparado, creo que podedes irvos orgullosos da sanidade que deixades, froito, como digo, dese traballo voso, non? Dese esforzo, dese compromiso, desa entrega, case sin límite, que tuvestes e que tedes todavía, e vades a seguir tendo, porque eso non se corta de repente. Manuel decía da sensación de paz que tes cando chegas a xubilación, pois estou seguro que ese espírito de compromiso, de seguir cuidando, de seguir colaborando, ese non se va, non? Ainda que teñas a xubilación. Estou seguro que vades a ter, e sobre todo, pois eso, nesa procura de cuidar aos vosos veciños. Dice, ademais, que nos momentos difíciles onde se ve a talla humana das persoas, non? Bueno, vos, en esta área sanitaria, en toda Galicia, pero en particular en esta área sanitaria, o demostrastes con creces, bueno, pues nalgo que vivimos hai pouco tempo, e que, bueno, pues destes, como sempre, o mellor de vos, non? Pero nestas circunstancias veuse todavía máis claramente, e probablemente foi cando a sociedade foi máis consciente do que estaba a facer, non? Bueno, se conseguimos superar estos anos complicados, do que vamos a facer casi 3 anos, foi sin dúbida gracias a vos, aos profesionales que, cada un, dende a súa labor, fostes quen loitastes sen descanso por superar esta situación. Ademais, moitos de vos, especialmente nesta área sanitaria, fostes tutores de residentes ou docentes desas persoas que chegan ás veces da lista, que non sabemos nada, que nos chamaron e chegamos aquí, pois, sin dúbida, todos, cada un no voso ámbito, destes o mellor de vos tamén para que as persoas que chegaban rapidamente puderan seguir facendo o traballo que tiñan encomendado. Gracias a ele, gracias a eso, digo, o voso saber e o bo facer vai seguir facendo sanidade galega, e vai seguir facendo que siga sendo unha das melloras do mundo, e podedes, creo, sentirvos moi orgullosos desa contribución que deixades aos galegos e as galegas. Nin que dicir ten que a sanidade é un dos bens máis preciados que temos. En Galicia, como sabedes, a saúde representa máis do 40% do presuposto da Xunta de Galicia, que adica, por exemplo, na sanitaria de Santiago, 700 millóns, inviste 700 millóns de euros este ano na sanidade pública. Non? Por dar unha idea sempre, isto é como 5 veces o presuposto do Concello de Santiago, para que, bueno, pues, é un investimento que facemos e que poñemos nas vosas mans ata agora e que vamos a seguir poñendo nas mans dos sanitarios para seguir mellorando ese sistema que, como digo, aínda que moi bo, sempre hai ámbitos que mellorar. Non? Nese sentido, esa inversión en sanidade é a máis importante. Sen saúde, como comprobamos estes últimos anos, todo demais carece de sentido. Por iso, Administración, profesionais e sociedade civil, hoxe moi ben representada aquí, decía por Manuel, pois debemos camiñar xuntos para termos e seguir tendo un sistema sanitario cada vez máis forte. Vos o fixestes con nós, esos 162 compañeiros que hoxe vos xubilades, e aqueles que, como decíamos, non están con nós, sodes os responsables principais de que toda esa inversión collese sentido e servise para mellorar de xeito continuo a atención sanitaria na área sanitaria de Santiago de Compostela e Barbanza. E, ademais, desteslle algo que vai moito máis alá dunha boa atención sanitaria, ese agarimo, ese trato máis próximo e humano ao paciente e esa máxima implicación, aínda, como decía no caso do COVID, poñendo incluso a veces a vosa propia vida en risco. Por iso, aínda que hoxe é un acto de recoñecemento e de homenaxe, teño que decir que temos que lamentar que perdamos eses 162 profesionales excepcionais. Como Conselleiro de Sanidade, só podo desear aos novos profesionais que veñan a darvos relevo que sigan a estela que deixades nesta área sanitaria. Hai xa máis de 20 anos
no 1999, moitos de vos participastes, a parte da transformación que decía María Luisa das transferencias, pois na apertura comentaba Eloína deste edificio, non? Deste complexo universitario de Santiago. Inaugurastes este hospital, o pusestes a andar, non exento de dificultades seguro, e destes lle vida, facendo del, a día de hoxe, unha referencia nacional e internacional. Conseguistes fitos como, por exemplo, ser CESUR, centro de referencia a nivel de todo o Estado, de 6 patoloxías, que eso non o teñen moitas áreas sanitarias, como son, por exemplo, os trastornos do movimento, a esclerosis múltiple ou a epilepsia refractaria. E contades con servicios punteiros como unidade de diagnóstico e tratamento de enfermedades metabólicas conxénitas, a máis ampla e máis grande de todo o Estado, sin ninguna dúbida, ou o Servicio de Cardioloxía desta área sanitaria que foi o pioneiro en facer a esa interconsulta colaborando cos excelentes servicios de atención primaria que tedes tamén na área. Así mesmo, tamén celebramos hai pouco tempo, tuve a sorte de poder estar ali con vos, o 25 aniversario do Hospital da Barbanza, un centro excelente que achega máis os servicios aos veciños desa comarca, bueno, pues, por exemplo, cunha nova unidade de retención cardíaca nese esforzo dos servicios por seguir estendendo os servicios, ou que conseguiu fitos como ser o primeiro hospital comarcal en obter no servicio de diálisis unha certificación pola norma UNE, que daquela pois foi un hito moi importante, non? En conclusión, tanto o Hospital Clínico de Santiago como o de Barbanza e, por suposto, a excelente atención primaria desta área sanitaria son centros historia viva da atención sanitaria en Galicia. Moitos de vos, algún os coñezo personalmente, fostes protagonistas desa trayectoria magnífica facendo posible o seu avance e a súa mellora continua. Serán outros os que vexan rematada a ampliación do clínico deste hospital, que, por certo, mañá imos a ter noticias importantes sobre o inicio das obras xa, pois digo que serán outros os que poidan rematalo, usalo, poñelo en marcha, seguir a vosa estela, insisto, poñendo en marcha estructuras, ou o novo centro de protonterapia, que tamén nas vindeiras semanas terá avances importantes, e digo, serán esos novos profesionales os que estreen tamén esa nova área de hospitalización, por exemplo, en Barbanza. Pero poderán facelo porque antes estivestes vos. Estivestes demostrando co voso traballo que pagaba a pena investir en incrementar esos servicios, incrementar as prestacións sanitarias nestes centros, porque o personal desta área sempre responde a eses novos retos. Sen esquecerme tampouco do proceso exemplar de vacinación masiva que se fixo nesta área sanitaria, concretamente na Cidade de Cultura, pero levado a cabo polo personal de enfermería desta área sanitaria. Nin tampouco das melloras no ámbito da primaria. Hoxe contamos aquí con María Luisa como matrona do mellor centro de saúde de España, e non o digo eu, o di unha entidade moi recoñecida que o conseguiu ademais durante 5 anos, 6 consecutivos, bueno, 6 tuvo que parar un ano porque xa abusaba, ao sacalo 5 veces tuvo que descansar, pero cando pudo volver a presentarse, volveu a conseguilo. Iso é un reflexo dunha realidade maior, o reflexo de que esta área sanitaria sodes tamén unha referencia na atención primaria. Así, como fitos na nova tecnoloxía, un ámbito que é un orgullo para a Consellería de Sanidade, por exemplo, que ciruxáns que hoxe vos jubilades puderades axudar a poñer en marcha a cirurxía robótica en funcionamento nesta área sanitaria, ou que teñamos en este centro o primeiro equipo do ámbito público no tratamento con ultrasonidos no caso do tremor esencial ou o Parkinson, que acaba de acabar estes días o paciente número 100, o único hospital público de España que dispón desta tecnoloxía. Insisto, todo fitos que se sustentan nun apoio, unha inversión, pero sin dúbida son fundamentales os profesionales que hoxe estades aquí con nós. Remato, estas melloras, insisto, non serían posibles se non tuveramos este personal de extraordinaria valía, todos facultativos, personal de enfermería, auxiliares, celadores, personal de servicios e xestión, técnicos e todos os demais profesionais que contribuístes ao bo funcionamento do Servicio Público de Saúde na área sanitaria de Santiago de Barbanza. Cada un, dende a vosa función, fostes e sodes responsables e imprescindibles para lograr ese bo funcionamento e a mellora continua da que falaba María Luisa nesta área sanitaria. Como responsable de Sanidade Galega, síntome moi orgulloso de ter contado con profesionales como a vos. Nos vosos postos de traballo demostrastedes profesionalidade, implicación e compromiso. E mostrastes a vosa vocación de servicio incluso, como decíamos, nos momentos máis duros. Os vosos anos de esforzo e traballo foron para axudar, curar e cuidar a outros. Sen dúbida, sodes o mellor reflexo do que significa a sanidade pública galega e sodes o mellor exemplo que podemos tomar para seguir mellorando sen perder nunca o rumbo. Moitas gracias e noraboa.
Moitas gracias, conselleiro. E, bueno, antes de ir ao aperitivo que temos, vamos facer aquí unha foto de familia. Nos xuntamos aí máis cerca da zona das escaleiras e facemos unha foto que logo os faremos chegar xunto ca que fixemos individualmente. E, bueno, moitas gracias a todos por vir. Noraboa, e aquí estamos para o que necesitedes. Moitas gracias.